benvido á súa casa aquí a Redondela. Gustaríanos que nos contara, bueno, que tal foi esta chegada hasta aquí, esta longa viaxe. Pois a verdade sempre é complicado emprender tanto quilómetro e sobre todo este ano coa incertidume climatolóxica. E bueno, comentaba yo ao alcalde que ao final case que tivemos bastante sorte porque creo que Redondela ademais merece unha cabalgata e uns festexos como os que hoxe tivemos. Estamos sempre tremendamente satisfeitos e orgullosos de visitar esta vila. Bueno, que tal os nenos de Redondela? Maravillosos sempre porque ademais hai unha mistura tremenda de deporte, hai unha cultura deportiva moi importante xunto con a educación tanto no ámbito escolar como no ámbito paterno-materno e nos dá a impresión de que estamos ante unha vila que os rapaces a verdade que son extraordinarios. Esa por último é a primeira vez que ven a Redondela? Sí, que é a primeira vez, unha vez cada ano, claro. Unha vez cada ano. Exactamente. O ano pasado. Exactamente. Bueno, pois nada, a ver se volve o ano que ven e a portarse ben esta noite e deixarlle regalos aos nenos e nenas. Seguramente pola nosa parte non vai a quedar traballo arreo, o que temos todavía por diante, unha vez que finalicemos, pois bueno, atender as últimas peticións e sobre todo ese agarimo de todos os nenos, tanto deles como noso. Moitas gracias, a ver se me traen algo tamén. Seguramente que sí. Gracias. Ángela, por fin, día 5 de xaneiro, xa viñeron as súas majestades aquí a Redondela. Sí, a verdade é que sí, xa tiña moitas ganas, non durmo polas noites esperando a que chegara o día. A verdade é que unha cabalgata bastante traballada e moita xente que está esperando polos reis. A verdade que para mí foi unha sorpresa agradable para toda a corporación, porque co día que estaban, que se chovía, que se non chovía, mirar a tanta xente nas calles, pois a verdade deu-nos moita alegría. Mereceu a pena todo o traballo, imagínome. Por suposto, solo con mirar os nenos cheos de ilusión, de sorrisos, por suposto que mereceu a pena. Bueno, como fai unha concelleira para contactar cos Reis Magos? Para que poidan vir a Redondela? Iso é un segredo que non se pode contar, porque se non facería de lo todos. Temos aí un segredo, e xa eles mesmos son que nos chaman. Pero imagino que tedes línea directa, non, con eles? Sí, xa, como se che decía, son eles que nos chaman xa un mes antes para dicir, oye, mira que vamos a ir a Redondela e avisarnos. Son eles que se poñen en contacto con nós. Redondela está na xenda entón dos Reis Magos todos os anos? Sí, xa nos dixeron o ano pasado que están encantados de vir aquí porque lles gusta moito, porque teñen moi boa acollida e porque os nenos de Redondela son increíblemente bons. Bueno, contame, son moitos habitantes, teñen que traballar moito esta noite. Non sei se che contaron cal é a súa forma que teñen de traballar. Bueno, teñen moitos axudantes por aí, según teñen entendido, todos os rapaces que foron hoxe nas carrozas, axudaron a repartir os caramelos, teñen os paxes que axudan cos regalos, teñen por aí, ademais van rapidísimo. No, sabimos hoxe que van rápido, non, van a todo meter, Sí, tuveron que ir rápido, bueno, polo menos o tempo deixounos salir. Xa por último, imagínome como todos os anos que nos contes cal é o teu regalo e se escribiches a carta e a botaches no buzón de Simona. A ver se o poches a botar no de correo. No, eu botei no buzón de Simona e mañá se me trouxeron contóvolo. Pero adiántanos algo. No, mañá nas rondallas conto vos se me trouxeron algo. Bueno, vale, perfecto. Ahora que queda aquí, que sigan subindo porque aquí hai miles de rapaces aínda. Parece a min que hasta as tantas da mañá non marchan. Si, as majestades quixeron recibir os nenos porque hai nenos que non lles chegou a carta, entón vas a ver eses regalos de última hora, esas cousas están recibindo hasta que as súas majestades poidan, porque terán que marchar a repartir regalos. Pois nada, deixámoste no Araboa, quedanos mañán o Rancho de Reis, que é o típico tamén da Redondela. Si, mañán temos a feira co Rancho de Reis e pasado temos o para rematar o Nadal o pabellón dos nenos. Pabellón dos nenos, Magua, hai uns días, escasos días, o expreso de Simona que non se pudo facer. No, túvose que aplazar, pero bueno, estamos pendentes un pouco de cando veño bo tempo para volvelo a poñer. Vale, pero estamos a esperas todavía de que se poida en algún caso facer. Claro, si, a esperas do tempo, porque como non se sabe hasta cando vai chover, pois hai que esperar un pouquiño. Pois listo, Ángela, non che decimos nada máis, deixámoste no Araboa por esta cabalgata. Moitísimas gracias. Para dentro que están os reis esperando. Sí, moitísimas gracias.